O venres 16 darán comezo unhas das festas máis agardadas polos pobrenses. O desfile dos xigantes e cabezudos suporá o pistoletazo de saída das celebracións, xunto co pregón que este ano correrá a cargo de Francisco Dávila, CEO de Mobalco. Que será Francisco Dávila Luaces, que é o CEO de Mobalco, quen vai a dar o pregón. Queríamos que esta honra recaese este ano en alguén pertencente ao tecido empresarial da localidade, non? Algo que ata agora as empresas nunca, digamos, nunca tiveron a oportunidade de dar o pregón. Nos consideramos que as empresas son esenciais para este concello, non só desde o punto de vista económico, sino tamén social. Neste ano, a Comisión de Festas e o Concello acordaron cambiar o formato das celebracións, asumindo a Administración a organización de tres xornadas, mentres que o domingo, día da procesión, correrá a cargo da entidade. Temos pola tarde a misa solemne, para sacar despois o remate a procesión, como sempre facerá esa ofrenda no pantalán, e a partir de aí, pois, outra vez de volta hasta a iglesia. E pola noite temos a verbena, é un pouco máis ou menos do formato que viñemos facendo todos os anos antes. Temos unha orquesta e despois temos o que facemos os últimos dous ou tres anos para atrás, que é unha disco móvil. Outra das citas máis multitudinarias destas festas son os Sanjuarguines, coa mocidade como protagonista. Despois, ás 4:30, comezará o simbólico recorrido da auga, da festa da auga, para despois ás 6 volver á Villa Olímpica, que é o que denominamos nos a parte de atrás do Parque do Castelo, para ali poder realizar as Olimpiadas Pincheiras. Entre as propostas musicais destacan os concertos de Forraje e Fillas de Casandra, así como as orquestras que amenizarán as verbenas nocturnas. Reúne moitos xéneros diferentes, porque, como xa dixen ao principio, son unhas festas que acude xente de unha variedade de edad moi grande, o sea que creemos que con esta mostra, como temos, por exemplo, a Fillas de Casandra, o Tributo de Ava e a Forraje, por nombrar, non, tres actuacións así importantes, eu creo que aí xa se pode amosar que chegamos un pouco a todas as edades. A extensa oferta de actividades que conforma o programa engádense un dos principais atractivos das festas, que son xa toda unha tradición nos pincheiros. Os xigantes e cabezudos percorrerán a vila durante os 4 días que duren as celebracións.